Boa tarde, que tal? Como andamos? Estamos empezando aí un poquinho máis tarde que o que tiña pensado, pero estamos aquí outra vez. A ver se funciona todo como é debido. Vamos ver aí. Vale. Mapas, os meus mapas. Pois imos preparar todo. Entrar nos mapas para poder comezar. Se arranos aquí algún pequeno desperfecto que hai por aquí. Interfase. Quería primeiro botar unha ollada aquí a unha cousa nova que creo que hai en GeoGuessr, que é os duelos. Non sei en que consiste isto. Vamos a entrar aquí, porque é algo que creo que foi hoxe cando saiu isto. Ostras, a ver. Un duelo contra non sei que. Directamente, pensei que habría un menú antes. E que temos que facer aquí? Marcar onde estamos. Está interesante isto. Aquí. A ver. Isto é sudeste asiático. Xogo contra unha tal Celine. E que ten que ser? Que non sei o que hai que facer. Imos probar. Non vexo cronómetro, nin vexo nada. Ela xa probou. E agora teño 13 segundos para darlle o mesmo. Vale. Pois eu aquí. E vai por puntos. Gañou ela a... Vale, está ben. Interesante. Santa Comba, que tal, Repolete? Estou probando aquí o novo modo de GeoGuessr. Entrei así por casualidade, porque pensei, estaba mirando para ver como é, e sen querer metimos nunha partida contra unha tal Celine. E onde pon aquí, isto tamén está outra vez na mesma cousa. Isto parece que non saímos do mesmo sitio. Isto ten pinta xa por aí, ou Tailandia ou Cambodia. Claro, ela aprobou, entón dame 15 segundos a mí para marcar. Vale. Pois eu vou poñer por aquí e vou quedar un pouco polo medio. Quedou moi cerca ela. Xa me vai gañando. Podes pasar, Puskis. Non sei se probaches, Puskis, este novo modo de duelos. Eu entrei para ver como era e estou aquí metido dentro nunha partida que ni me din conta. Isto parece Singapur, non? Amokio. Non? Imos meterlle Singapur así, obrigámola. Pasa que esta seguro que o sabe. De feito xa fixo. Esta Celine, cuidado, Aquí, por 4 puntiños, quedo eu diante. Quedo diante por 4 puntiños. Sí, xa os xogaches. Moi ben, gañaches 3 de 3. Non esperaba menos de ti, Puskis. Eu pensaba que eran duelos que podías configurar. Non sei se se poden configurar ou é un duelo aleatorio. Isto nin idea. Onde pode ser isto? Vou poñer calquera sitio. Non sei se ou non, se si. Eu poría por aquí. Ahora xa puxo, non me dá nin tempo de... Poño por aquí.
Era Polonia. Flipaches con de Tailandia que dice norte. E ahora Healing Round, que significa? Curativa. Ronda curativa. De que me teño que curar? Luchiche. Isto é Eslovenia por aí, non? Eslovenia. Nos vamos a darlle a Eslovenia por aí, fora. Era Chequia. Moi curativa non foi, Sería curativa para ela. Dobre dano. É dicir, se acerto esta dobre ou nada. Así que isto que é Mariscal, Sucre, Ecuador, Sucre, Ecuador, Sucre. Pero isto é, non, Mariscal, Sucre, el Ecuador. Eu que sei. Quito. Nin idea. Non teño aquí agora o chat. Non sei que me pasou aquí co OBS. Que se me desconfigurou aquí un pouquiño todo o que teño de... Mira aquí, ollo, Ollo aquí. Ao chegar a 0 perdes. Teño que mirar isto que non entendo moi ben aquí como vai a cousa. Quad damage. Isto... Hradok. Isto é Chequia, por aí. Chequia... Eu diría por aquí. Hradok. Ao chegar a 0 perdes. Pois non sei, a ver como vai isto. Era Eslovaquia. Ostras, ahora 8 veces. Ostras, isto... Os geoguesers fan uns inventos curiosísimos. Isto... Aquí hai un letreiro. Aquí hai letreiro. Isto parece España, todo. Augusta, Sassol, Italia. Megara... Sassol... Ostras, pero isto é Italia. Ten pinta de Italia. Que pon aquí? Augusta, sur de Italia... Por aquí, ou así, ou Sicilia, por aí. Italia ten pinta. Toscana era? Toscana non creo, non? Toscana non ten pinta. Toscana foi ela, mira, foi a Toscana, era Sicilia. Era Sicilia cerca de Siracusa. Ela quedou 0. Mira, gañei eu, ao final. Empecei mal, pero foi remontada, houbo remontada. Papástela, así, non sei, que non sei ainda como foi o xogo. Eu ao principio xa marquei aí Bélxica pensando que xa estaba a partida acabada. Bueno, habrá que darlle aí unhas cantas... Habrá que probar máis veces para ver como vai. Pero bueno, está ben. Está ben que vayan poñendo cousas novas, non? Os de Jogueser que vayan aí metendo... actualizándose con cousas novas. Moi ben, pois imos volver aos mapas e os imos facer o... Que tal, Balea? Que tal, Javier? Como andamos? Eu teño aquí un poquinho de lío co chat e co portátil, pero a ver se me aclaro ben. Imos darlle o mapa de prazas galegas, como dicíamos no aviso de Twitter, en horario do Twitch en galego. Buscamos aquí na lista esta de mapas que xa se está convertindo en unha lista bastante longa. Unha lista bastante longa que a medida que vou engadindo máis, sabes o que terei que buscar algún xeito de organizar isto antes, senón vai ser difícil. Prazas de Galicia. Aquí estamos. Aquí estamos, prazas de Galicia, 45 ubicacións. Hai prazas que son bastante coñecidas, prazas moi coñecidas galegas, e outras que quizás un poquinho menos, como sempre, gusta meter un pouco de todo. Así que pode caer por todas partes. Imos darlle, creo que está aí o Chatguesser, aí tedes o enlace que moi ben pon aí Puskis, perfecto. Tedes aí o enlace o mapa. E imos darlle, como outras veces, facemos así, damoslle 3 minutos de tempo e así todo o mundo pode entrar.
parece que funciona correctamente para empezar. Vale, pois, como sempre aquí, como van ser prazas, pois as panorámicas tamén van ser fáciles de facer. Temos aquí praza, letreiros, por aquí temos letreiros bos, boas pistas que hai por aquí. Moi ben, Busquis, así dá gusto. Con alumnos como a ti, así é fácil ser profe. Aquí tamén hai un letreiro. Seguimos mirando. Despois e tal, amplío onde queirades. Temos aquí letreiro. Pista bastante... Ribeiro Xamón soa convincente, sí. Para entrar, non? Para entrar dentro. Para entrar dentro, sí. Se queredes completo a panorámica... Ui, que me vin onde non era. Completa panorámica que hai por aquí. Pero ben, esta praza... Eu teño estado algunha vez. A mellor pista está, sen dúbida, aquí, non? É unha praza ben bonita. Non se ve o letreiro, non? Aí temos. Eu non me quería ter a min de alumno na ESO, no bachillerato xa non estaba. Sí, non? Xa daste conta de que, mirando para atrás, non? O noso historial de alumnos e a veces de compañeiros, a veces de compañeiros. Eu antes da pandemia fixemos unha comida de exalumnos despois de máis de 30 anos de deixar o cole e había algúns que non quixeron ir á cea. E falando disto era como non quiso vir, tal, mira, unha pena que non pudera vir este. E un deles, dos que estaba ali na cea, dixo, bueno, normal, hai xente que non quere volvernos ver na vida. Algúns dicía así en plan de, en serio, eu era moi gilipollas na época de colexio, así que fixen moitas, normal que esa xente que non me quere nin ver. E a veces pode suceder iso, non? Que pasado o tempo, maldita gracia de volver ver as persoas que a mellor te fixeron a vida imposible. Depende todo do bo rollo que teñas. Moi ben, xa fostes por aí marcando, Repolete, o máis cercano, 4 metros, Javier con 9, Pusquis 26. Eu teñolle moito agarimo a un profesor que sus clases eran infumables, pero lo amo. Sí, a veces é máis a persoa que a propia clase, non? As persoas que hai detrás. Vale, ben. Pois aí está máis Ribadavia, por suposto, como aparece tamén no letreiro, esa praza, a praza maior de Ribadavia, e, bueno, Repolete aí asustou aí no medio, Javier aí a cequiña, pero moi ben os tres nesa praza maior de Ribadavia, que está ao lado do barrio xudeu de Ribadavia. Toda esta parte de por aquí tamén está moi interesante. Hai pastelerías aí que fan doces xudeus, ou por lo menos receitas. E o meu apelido Nóvoa, que ven dun lugar que é por aquí cerquiño. O meu segundo apelido. Seguramente teño ascendencia moi de atrás desta zona. Segundo sitio. Segunda praza galega. Segunda praza galega. Facemos un panorámica xeral, que aquí hai amplitude deste lugar. E despois aproximamos a buscar máis o detalle. Aquí temos café, chipirones guisados con patata. Moi ben. Letreiro. Non se ve moi nítido. Seguimos por aquí. Estamos nunha praza ben grande. Tamén novo, así. Bueno, en Vigo, claro, ser de Ourense en Vigo, pois hai moitos, pero bueno, que eu saiba non coñezo así ningún próximo que sexa profesor en Vigo. Pero pode ser. A mí o que me pasa curioso co meu apelido, Nóvoa, é que cando digo por calquera sitio de Galicia, para anotar, por exemplo, todo o mundo lle sai Novoa. Digo Nóvoa,
A mí me pasou esta semana. En Ourense dicimos Nóvoa. O apelido é propiamente Nóvoa. Pero no resto de Galicia é máis coñecido Novoa. E sempre me leva esta confusión de Nóvoa. Pero bueno. Ben, eu creo que aquí esta é a mellor forma de ver o sitio. A mellor perspectiva. Aí está Javier, que atopou aí o sitio, moi próximo, casi no sitio exacto. Faltoulle un para o 5K. Puskis tamén, está aí na praza, mellor dun lado da praza do outro lado, por os seus 105 metros, pode ser. Leva unha racha Puskis de 21 a seguidas, 21 acertos seguidos. O sea, está por aquí o Wondi Cherry, que pode andar por aquí. Anda por aí. Quedan aí 20 segundos, 26 segundos. De momento están sendo lugares, creo que fáciles de encontrar, ¿no? Aquí a diferencia vai estar nos metros. Repolete, sí, marcou aí un pouco máis a máis distancia. Era en Lugo, Praza Maior, tamén a Praza Maior de Lugo, Praza de Maior. Claro, Puskis fuches para outro lado, sí. Era aquí, a casa consistorial, eso que se vía ao principio aí, era o concello. Marcastes por aí, e Repolete marchou a Monterroso. Foi a Monterroso, aquí, tamén esta provincia de Lugo. Estiven en ambas prazas de momentos. Estou no quecemento todavía, pois que claro, é que é moi cedo. Eu sei que esta hora é moi pronto e hai que entrar un pouco depois en... Estas son as primeiras voltas. Despois hai que xogar o de Puskis aí. A ver que facemos no de Puskis outra vez. A ver esta non sei se haberá pistas aquí boas, pero esta vai ser máis complicada, parece. Fago primeiro un 360, despois paro nos letreiros, de acordo? Nesta praza imos por aquí, un pouco de todo, hai terraza, hai mercado, igrexa, furgoneta aparcada aí ao lado da igrexa. A ver que vemos aquí de letreiros. Unha pista, hai feira, exactamente, hai feira no mellor sitio. 309 localizacións agora hai, caramba, entón sumácheslle bastantes, non? Porque outro día non tiñas tantas. Seguimos mirando. Avanzo por aquí. Esa rúa por aí abaixo en pendente. E por aquí temos Nova Galicia Banco, o cal a foto pois non creo que sexa moi recente. Aquí está o nome da praza. O nome da praza. E por aquí temos outro letreiro. Transporte de mochilas e bicicletas. Transport of bags and bicycles. Ollo, Moi boas, Dindonfer, que tal? Que tal? Aquí andamos a xogar o mapa de prazas galegas. Estamos aquí nesta praza, parados nesta. Pensión Arenas. Ben, é unha praza pequeniña, pero esas pistas de Café Bar Posada del Camino, aquí apreciase hai algo. Pero non moito. A verdade é que ese letreiro que puseron aí, esas letras puseron moi pequenas. Moi ben, Dindonfer, a seguinte, moi ben. Perfecto. E o sorteo da Copa agora, sí.
Toca o Celta con equipos non sei que categoría son. Non sei se entra o Celta xa agora, non sei como é. Supoño que entrará na seguinte. Reponete sí que marcou aí, atopou o sitio. Ben. Entra agora. Eu vin un tweet en Twitter que entraba agora, pero non é moi pronto para entrar. Bueno, claro, cando é eliminatoria? Non entende? Bueno, decembro, xaneiro, non? Se non ia estar preocupado. A Copa. Ben, era Porto Marín. As letras casi non se apreciaba. Porto Marín, que é a ruta do Camiño de Santiago, por eso había esos letreiros tamén. Porto Marín, Puskis marchou aí a Palas de Reis e, bueno, continuamos. Continuamos coa cuarta praza. A ver en que sitio estamos. $360 por aquí. Nin movo, non? Non facía falta mover. Non facía falta, era innecesario completamente. Si, aquí non fai moita falta mover. Creo que así podemos marcar perfectamente. Estamos indo moi para o norte, está saindo somente o norte de Galicia. Parece que fixo un mapa de prazas galegas, prazas do hemisferio norte, da zona norte de Galicia. De momento, ainda non chegou o Celta, o Lugo tocou o Leganés. Bueno, pois é que lle toca o Celta. Que toca equipos de segunda ou incluso de menos, non? Pode tocar un Celta Deportivo. Se toca un Celta Deportivo xa sería increíble. Ben, marcastes un pouco de metros, a mellor a foto non coincide. Por 1 metro, sí, exactamente. 19 Repolete, 20 Puskis e 27 Dindonfer. Ben, esta praza coñecémola ben todos, a que sí. Javier Balea tamén marcou agora. Estamos entrando en combate. Ya por aquí. Se ven. Bueno. Moi ben, pois nada. Queda somente unha praza por marcar, por aparecer, por unha ubicación. A seguinte, se tal, doulle antes, esa está. Non espero tanto. Ben, praza de Pontevedra, Coruña. E o mellor, claro, a foto... Sí, a foto máis ou menos está aí, porque non estaba mal ubicada, a foto. Realmente nesta curva, aquí é onde está parado o autobús. Marcastes aquí no autobús. Javier Balea marcou aquí máis cara ao instituto, non? Pero bueno, todos na praza de Pontevedra, que era a ubicación. E a última praza vai ser máis complicada. Unha praza pequena. Bueno, xa di aquí onde é a praza. Praza de Ferrol. Curioso que se chame Praza de Ferrol.
Praza de Ferrol, Banco Pastor, peluquería non sei que, Kiko, Café Kiko. Onde estaremos? Que sitio será este? Hai un edificio aquí curioso. Lémbrame un poquinho o aspecto que ten o Pazo Bayón. Ten así tamén así como esas almenas en a parte de arriba. Parécese. E aquí letreiro, pero bueno, zona reservada para peóns, pode que haxa algún letreiro por aquí. Agora sí que é máis complicado. Nesta, este Urban GZ, no? Urban GZ é o de Puskis, xogámoslo despois. Curioso por non dicir horrible. Sí. Banco Pastor. Estaba facendo o mapa este e atopei isto de Praza de Ferrol, chamou a atención de Praza de Ferrol, non? Sí, a verdade que sí. Bonito non é, a verdade. A mí tampouco é que me gustara moito. Outra cousa tamén, de facer os mapas das prazas, como están todos cheos de coches, non? Os coches ateigando as prazas en sitios pequenos que seguramente non faría falta tanto coche nun lugar tan céntrico. Nun lugar pequeno. Pero mirad como está isto de coches, E non parecen coches de carga e descarga, Isto, coche aparcado aquí 3 aparcados, que casi non pasa este. Este señor ten que pasar por aquí, vai ter que entrar en situación aquí de perigo. En fin. Nin idea, non, nesta nin idea. Aquí xa... Puskis 95 km, sí. A última foi máis difícil. A ver despois no mapa de Puskis, a ver como nos dá, como se nos dá a todos, que aí tamén xogo eu. Tamén xogamos. Estades aí apurando os últimos segundos. Repolete, 16,9 km, a que chega Papán a 39,5. O letrero da praza pon Praza de Ferrol. Praza de Ferrol. Moi boas, dos do Rei, que tal? Que tal? Benvido. A ver, imos revelar onde estamos. Onde estamos? Onde era isto? Pois era en Cuntis. Cuntis, acercamos aí. Praza de Ferrol. E era balneario. Creo que isto é balneario. Por lo menos a parte de atrás. Non sei se termas de Cuntis. Sí, porque estaba mirando. Ese edificio que se vía eran as termas de Cuntis. E curioso que se chame Praza de Ferrol en Cuntis. Non sei se terán aí un irmanamento. Dudaba entre dous e fallei, sonábame a Cambados. Parecíache de Cambados. A ver onde fostes, que sitios marcastes. Repolete, que marcou Vila García. Bastante cerca, claro, de Cuntis. Aquí chega Papá foi a Redondela, pareceu máis a Redondela. Dindonfer foi a Lugo. E Puskis, pois acercouse a Ferrol. A pista de Praza de Ferrol podía dar para pensar que era da zona. Eu coñezo a Praza de Ferrol de Lugo, por iso fun para Lugo. Porque hai Praza de Ferrol en Lugo. Moi ben. Pusimos ver que resultados final houbo. Por Repolete, primeiro, 19.064, Puskis segundo, 17.300. Pois Javier Balea, Dindonfer e a que chega Papá tamén probaron menos veces. Moi ben, pois Repolete outra vez recuperando a Copa de Ouro, como nos mapas das Pontes, que aí foi unha racha boa. Vale, imos xogar o mapa de Puskis. Vou buscar aí a Puskis Celta, que ten un mapa de ese, o Urban Galiza 2.0. Así que vou no buscar. Cambiaron isto, Estou vendo aquí cambios de aspecto. Cambios de aspecto no que son o panel este dos amigos. Aquí está el Puskis. Mentres non veño do outro día, menudo liante ese. Quen o do outro día? Non sei de quen falades.
Buscamos Puskis, a ver, os mapas de Puskis que teñen aquí. Os seus... Aquí está Urban Galiza. O que acertaba todo a 0 metros. Pois non sei se andará por aí alguén... Vos tamén acertades casi a 0 metros. Vale, pois peña, imos xogar a esta. Facemos como da outra vez, a semana pasada, que xogamos tamén. E cando faltan poucos segundos, pois doulle eu tamén. Para que me dea tempo tamén a entrar a miña guess. Puskis estivo ampliando, co cal hai máis que outro día. Sí, outro día Repolete pusemos che falta, en outros diches é justificante. Estás aí en delito, Non veo Repolete, botámoslo en falta, Imos alá. Imos alá a ver onde estamos. A Batea de Juan. Sí, Batea de Juan. Batea de Juan. Ampliamos por aquí. Ferretería Eurodal. Esto onde pode ser. Librería. O Can Coruñas, hai unha copa. Con a 100, ahora hai 309, moitas máis, claro. Se antes había 100, ahora 309, hai moita diferenza, claro. Ahora pode ser repetir, pero é máis raro. Pois non sei onde andaremos. Aquí hai letreiros. Pois que xa marcou, claro, pero bueno, el marcou aí Mercal. Non sei que ensinarvos. Aquí hai parking, detrás tampouco se aprecia. Librería, ferretería. Fun ao médico, mellor estaba aquí. Foches ao médico outro día, sí. É mellor estar aquí, eso sí. Entre médico e estar aquí. Portado non sei, en Vigo hai. Novela hai por toda Galiza. Hai bastantes sitios. Aquí en Vilagarcía hai. En Cambados creo que tamén hai. Non diría toda, pero sí que hai en uns cantos sitios. Non sei, aquí tamén onde marcamos. Repolete de Indonfer sí que saben onde estamos. Xusto os dous coa mesma puntuación. Eu estou pensando onde ir. Pero a verdade é que non teño nin idea onde podemos estar. Non teño nin idea. 26 segundos. Non sei a onde ir. 20 segundos, a ver onde podemos marcar. Por aquí eu que sei, non sei. Marco por aí, pero non teño nin idea. Era, estras. Boiro, pois mira, identificaba Boiro por nada do mundo. Boiro, moi ben. Repolete e Dindonfer, curiosamente, en rúas distintas, pero estades aí a mesma distancia, casi, deste sitio que estaba en Boiro. Nin idea, eu eso que estou aquí ao lado. Onde foi a que chera papá? Marcou aquí en Cambados e eu fui máis lonxe. Moi ben, están aí Repolete e Dindonfer en cabeza. Ebro Celta. Cenei algunha vez ali, cenaches algunha vez aí en Boiro, en ese sitio. Xa che digo, por seguir as túas... Non sabía que en Boiro tamén había, Cambados hai, iso seguro, pero non sabía que tamén había aí. Segunda ubicación deste mapa. A ver isto. Onde estamos?
parque. Isto tamén valía para o meu de prazas. Ostras, que sitio, Aquí hai... Non se aprecia moi ben. Plaza... Non sei se pon Bella ou algo así. Aquí hai un edificio. Vamos ver se este letreiro se me pode ver algo. Uf. Bueno, hai pista aí ao fondo, claro. Hai unha pista moi grande, non había. Estaba vendo se se podía ver as letras, pero hai unha pista aí detrás que debe querer dicir algo. É certo, É certo, as pistas a veces aparecen polo sitio máis insospeitado. Bueno, por aí detrás tamén hai. Claro. Aquí non se aprecia. Onde pode ser? Se queres que ensine algo en concreto, decídeme. Eu fago zoom, se queredes algunha parte. Javier Balea marcou aí. Moi ben. Vai estar a cousa aí sustiña. Estes edificios tamén son bastante curiosos, non? Bastante chamativos, non? Por aí temos onde pode ser. A Canchera Papá 9 metros, o máis próximo está. Repolete aí tamén marcou a 2 kilómetros. E non sei se falta alguén máis, se quera participar, non sei se Dindonfer está xogando ou quere xogar. A pista máis grande é un grafiti, non digo máis. Ah, sí? Non digas máis, entón. Vale, pois vou marcar eu. Eu ir a Ferrol, pero tampouco estou moi convencido. A verdade, Ferrol, pode ser por aquí. Arsenal, diría eu. Pode ser esta, ten aspecto desta praza aquí, non? Desta porta, pode ser. Tiña un compañero de traballo que era aquí de Ferrol, sempre estaba con isto de éramos un imperio, Arsenal, non sei que, contando historias un poquinho de Ferrol. Pois era aí, era o Arsenal de Ferrol. A Canchera Papá que quedou máis cerca, eu quedoi aquí, un poquinho máis apartado. Dindonfer tamén marcou aquí Ferrol, o Arsenal militar de Ferrol. Javier Balea tamén pola zona aquí, Porto de Ferrol. Repolete, onde estaba Repolete? 5, aquí tamén en Ferrol, sen aproximar tanto aí. O grafiti, o mítico grafiti este de Ferrol mola, que é un boneco amarelo. Ah, pois nin idea. A min deume máis pistas as casas feitas un Cristo que ninguna outra cousa. Tamén. Moi ben, imos coa seguinte ubicación do mapa de Pusquis. Quiosco Conchita, Diario de Pontevedra. Quiosco Conchita, Diario de Pontevedra, temos mar. Aquí temos aí onde indica hacia que lado está. Farmacia, café bar, seguros, Susavila. Estación del Carmen. Bueno, o do Carmen, zona de mar, hai moito Carmen. E aquí, este edificio, que pode ser o Concello, ou parece. Por aquí tamén vemos algo, pola parte aquí de atrás. Monte. E isto está orientado así cara ao leste. Así sería leste. Mar cara ao leste. É un centro de saúde.
Moi ben. Pois nada, pensar onde pode ser. Eu creo que a pista esa do que o bar este hacia ese lado ten que axudar. Moi boas, que tal? Como vai a cousa? Como van eses mapas? Eses outros mapas? Non os mapas de diogueses, non o outro, o supermapa. Estiven aí acompañando xusto antes do famoso confinamento de marzo cando empezaba todo. Estiveches aquí cando empezaba todo, no mes de marzo do 2020. Ben, xogueseando ríos Astures que me quedan. Aparte de eso, que xa non vos chegar con Galicia que entrades a terreos limítrofes. Asturias, Portugal, Bierzo... Bueno, Bierzo esa se pode considerar Galicia tamén. Así que o traballo se multiplica. Pero está moi ben. Tedes unhas ideas a veces complicadas. Pois nada, o Pusquis estivo aquí. Eso se pode valer de pista. Javi e eu estamos no mesmo sitio. Sí, está o metro. Eu marcar mar ao leste. Ten que ser... Pode ser por aquí. Estou pensando se Lourido, pero non ten estas cousas, sí. Vou marcar por aquí, por Conbarro, pero... Ou máis para aquí, non o sei. Non, era Moaña. Era Moaña. Sí. Moaña, moi ben. Moaña, Quiosco Conchita, aquí estades. En Moaña, Centro de Saúde de Moaña. Así que Javier Balea, Pusquis, mira de que próximos quedastes, Fedellús tamén aí, diante do quiosco, e os demais fomos aquí tamén Repolete, que tamén lle apareceu esta zona, fomos os dous aquí a zona de Pollo, con Barro e outra parte de Pollo, ya que Chera Papá foi un poquinho máis ao norte, Ribeira e Dindonfer a Rianxo. Fomos aí desplegándonos polas rías. Iago Aspas, Balón de Ouro, por suposto. De pequeno lembro un sitio de lasañas boísimas aí en Moaña. Fomos ao mesmo sitio tema de seu ou menos. Un sitio de lasañas que pechou. Pois non sei, a verdade é que nunca fui comer a Moaña. Teño aquí a Gondicherri que se coñece Moaña. Coñece Moaña e coñece sobre todo do Mallo. Coñeces do Mallo? Espera, non. Me falta o portátil, Gondicherri. Por que? Necesito, porque teño aquí un pequeno problema. Así que despois xogas. A que? Para ver o chat, me falta. Estas cousas de Pusquis full Rías Baixas, totalmente. Cuarto sitio. Cuarto lugar. Só voy a buscar esto A Piñata. Só voy a buscar esto para saber cuántas letras. Estoy poniendo restaurante de Gondicherri. Vale, Digo Gondicherri. Gondicherri's Restaurant. Colegio. Está moi agobiado Gondicherri. Tengo que atender a los peluches. Estivemos con Cristiano... Di aquí, Javier, estivemos con Cristiano Ronaldo, Gondicherri. ¿Qué? Di Javier, vale, aí que estivemos entrevistando mellor por a parte científica, supoño. Por a súa faceta científica. Mira, que hai edificio da Xunta. Casa da Xuventude. Oh, no. Espazo Sobe. Yo me voy de eso, de la casa de la Junta. Non atopa camareiros para o restaurante. Está argallando sempre algo. Evidentemente moi sesgado o mapa, claro. Ten que haber un sesgo aquí de confirmación. Un sesgo claro. Sabemos cara onde. Pois é unha idea. Non sei estes edificios se axudan, pero aquí sí que estou... Antes estaba perdido, agora máis. Perdidísimo. En que sitio pode ser este? Nesgo en galego, exacto. Sí, que estaba vendo outro día que... Claro, especialmente en Balea Vermella, no? Que tivestes aí un Twitch, un directo de fai xa bastante tempo que falastes desto de nesgo, o nesgo científico, o nesgo de xénero, creo que era. Estivemos aí mirando. No colexio estivemos precisamente entre os mestres mirando a lista de directos dos temas que foste tratando. E non trataba sobre iso. Sí, é certo. Esa típica palabra que hai que acordarse. Exactamente, era nesgos de xénero na ciencia. Sí, un directo desa hai algún tempo, si non dos últimos.
de hai algún tempo. Moi ben. Pois nada, Repolete o que marcou, é o único que marcou de momento, quedan 28 segundos, aquí complicado. Pois pedironnos escribir un artigo para a Revista Galega de Educación. Ah, perfecto, mira. Esta Galega de Educación é unha revista importante. Unha revista de moita difusión nos centros. Eu que sei, vou marcar por aquí Redondela, pero non se parece en nada o que eu teño de idea de Redondela. Lalín, era Lalín, moi ben, Lalín, Lindonfer, marcou aí, Espazo Sobe, Lalín, Casa da Xuventude. Piñata, aí temos a Piñata, Colexio Sagrado Corazón do Deza, non poña Deza, claro, se pusera Deza iba a ser distinto. Lindonfer quedou ao lado, deunos aquí un baño aos demais, A Quichera Papá foi a Caldas, Repolete foi a Marín, e o Redondela, e Pusquis, que é o dono do mapa. Iria Treves, o de aplicar o que facemos nas aulas, nin idea. Pois hai que... Eu estou aí, falei no centro con demais persoas do equipo do centro, sobre todo do equipo de animación da lingua galega, para tratar de propoñerlle a Iria dar unha charla. Estamos aí tamén como organizalo e como propoñerlo tamén. Fixen o mapa, pero non tiña nin idea disto. O que me pasa a mí, cando fago o mapa, pasa un tempo, non me acordo nin do que puse. Moi ben, imos coa última ubicación. A ver onde estamos. Isto si... Parece que sí, está así... É desto que dis, sabes onde é, pero non vai a ser que me estea eu facendo aquí unha confusión, non, sí, está claro. Esta tamén... Nesta tamén hai algo de nesgo, non? O nesgo, exactamente, non mirara. O famoso nesgo. O famosísimo nesgo. Ah, sí, pois nada, pois nos encantados, Xa leva moito, entón ten moita experiencia. Xa non lle vai sorprender, por suposto. Sí, de feito estive mirando, vin que hai algún vídeo de algunha charla que deu en algún instituto. Non me acordo que instituto era, pero sei que atopei en YouTube ou algo así. Un vídeo dunha charla dela. Parkin, sí. Parkin ten un nome importante. Estou pensando para o próximo día, que é o día 25 de novembro, facer un mapa que teña que ver coas mulleres, pero teño que darlle un pouco de voltas. A mellor ubicacións nas que haxa nomes de rúas de mulleres, estatuas, lugares que teñan unha relación. Pero non é fácil de atopar. Estaba pensando en museos de mulleres ou algo que teña relación coas mulleres. É o que quero facer para o próximo xoves. A ver se son capaz de atopar ubicacións suficientes para poder facer ese mapa. Bueno, estás aí marcando. Fedellús 2 metros. Pusquis, bueno, 2 do Rei 27. Repolete 1,9. E tamén marcou a Quichera Papá, 654 metros. E esta é a última desta partida. Tiñamos que intentar facer tamén, hoxe ou calquera outro día, facer un Battle Royale. Se te desconta en Yogueser, facer un Battle Royale entre todos. Que conste que Vigo e Coruña deberían ter o dobre de ubicacións. Sí, fixetes aí outro nesgo, pero tamén a inversa, non? Que realmente era que as ubicacións de Vigo eran por distintos habitantes, non por os de Rúa Real. Ostras, que me estou liando por aquí. Onde está? Por aquí, non? Por aquí abaixo, non? Salía. Fume demasiado para a dereita, sí. Era máis para aquí, sí. Mais para aquí estaba pensando nesta rotonda de aquí, que hai dúas aquí, non? As prazas estas. O Rua do Porto, vale, moi ben. Rúa Rosalía en Vigo,
Marcastes aquí, moi ben, Fedellús, xusto ao ladiño, 2 metros. Dos do Rei tamén aquí. Eu quedei un poquinho máis lonxe. Javier Valía un poquinho máis. E a Quechera Papá, onde está? 654, onde está? O 6 aquí, para aquí, máis para aquí. Repolete 7. Dindonfer que fixo aí de poñer en Santiago. Puso aquí en Santiago. Bueno. Sí, pois echen na descripción do mapa a proporción. Vigo e Coruña por cada 10.000 e os demais por cada 5.000. Moi ben, compensando aí un pouquiño. Vale, Repolete outra vez. Repolete hai que darlle ese título de campeón. 17.347. Dindonfer non moi longe, 16.200. Javier Balea, 14.000, con 3 gueses. A Quechera de Papá tamén 14.000. Eu tamén con 14.000 e pico. E Fedellús e dos do Rei que entraron con 2 e 1 gues, respectivamente. Coñezo o Ecogrid de Compostela. Vigo non coñezo. Creo que eso hai no en Compostela, en Vigo e en Coruña, creo, non? Creo que non hai en máis sitios. Fallache, sí, pero demais fallaron máis. Sí, porque 17.000 non son moito, non é moita puntuación tampouco. Pero bueno, ainda así. Moi ben, pois nada, que vaya ben a edición e que vaya ben o programa, Quechera Papá. Perfecto, vémonos noutra. Pero Coruña sabía que non era. Claro, o Goico de Coruña está en Rubine, non creo, non? Na rúa Rubine, ainda non fai moito tempo por aí, e creo que está na propia, non sei se a avenida ou rúa de Rubine, que une Riazor en Rubine está, verdade, sí. Está nun sitio, nun local, que sabía unha cervecería cando eu era neno. Falamos de fai un montón de tempo. Acórdome de ir moitas veces ali, era unha cervecería, falamos dos anos 80. 80, finais dos 80 sería, nesa rúa. Bueno, vos decides, que facemos? Xogamos outra facemos outra. Sí, tamén acordaste de unha cervecería que había por aí, que era así como todo de madeira. Sí, así platos combinados había, acórdome de ir moito coa miña familia por aí, nesa rúa. Teño familia por aí en Coruña. Teño lembranzas moito deses sitios. Se queres damoslle outra, que é un 309, probamos outra vez, parece vos? Damoslle outra partida a esta. Facemos a revancha a Repolete. A ese Repolete de aí damoslle, veña. A ver esta vez. A ver onde estamos desta vez. Temos aquí o río, taberna o muiño. Taberna o muiño. Taberna o muiño. Taberna o muiño. Temos aí balneario Hotel Dávila. Vale. Cafetería Termas. Ben. Sí. Balneario Acuña. Certo, esta sí que sí. Completo aquí a panorámica, pero creo que xa facemos unha idea de onde estamos. Eu bastante aproximada, xa. Se queres poño así. Hai monarquía por aquí. Exacto. Certo, hai monarquía. Historia do nome do sitio. Ten que ver con un rei. Repolete marcou aí. Xa se coloca en cabeza. Por un puntiño por enriba de dos do Rei. Fedellús tamén a 21 metros. Estamos todos aí unha diferenza de eso, de 1 punto, 2, 3 puntos. Balneario Acuña. E este río, pois sabemos cal é.
Boa tarde. Esta vez non soa a notificación, a mama. Caramba, outro día funcionou e agora xa non funciona. Isto do Twitch, a verdade que é tamén... Cada día é unha sorpresa. Funciona, non funciona. A veces entra, a veces non. A mí tamén me pasa isto. Está pensando eu no río este, onde falaron del no directo de Ciencia Tal, que sempre fan o xogo este do Kahoot. Estive facendo o xogo de Kahoot e tiven sorte de que había unha pregunta, a última pregunta falaba da comarca aquí onde eu estou eu. E foi a que me permitiu a mí sumar algún punto, porque nas outras nada. Bueno, quedan 20 segundos, eu vou buscar o sitio, vou ir buscando o sitio, non pecho que xa marcastes, e é aquí neste sitio. Aí estamos, marcamos. E damos ya un poquinho antes, esa está. Vale, todos estamos aí. Estamos en Caldas de Reis, Mariano Cuña, este é o río Umia, este é o concello que se vía ao outro lado. E aí estamos na ponte a Rúa Ferrería, non? Eu traballo aquí cerquiña, a verdade que traballo aquí en Bayón, aquí, Sestelo, aí onde teño eu a miña escola. A miña escola está aquí, esta de aquí. Cei de Sestelo Bayón, é onde traballo eu. Así que todos marcamos aí, todos no mesmo sitio, ninguén marchou, ao máximo 21 metros, estamos todos aí en alta puntuación. Continuamos, seguinte ubicación, segunda desta partida. Tamén. Ben. Estiven aquí o Benres. Gracias, Susamama, gracias pola suscripción, home. Eres o primeiro que se suscribe. Moitas gracias, Susamama. Moitísimas grazas. Pois sí, desde estes días estiven mandándome aviso de... Nada, pois agradeces moitísimo, Susamama, de verdade. Mais que nada polo feito do apoio de eso, de animar a facer. Porque sempre necesitamos ánimos para facer as cousas. Mandáronme estes días, claro, como cumplín o número, sobre todo por o número de directos, non? Por o número de directos, porque tiña seguidores e tiña a media de viewers, xa tiña. Bueno, tamén gracias, Puskis. Moitas grazas. Sí, Trend del Hype. Xa o primeiro día temos Trend del Hype. Non sei se será moito para min o Trend del Hype. Pois si, desde outro día permitiron eso, danche esa opción, non? Moitas gracias polo apoio, de verdade. Anima bastante aí a continuar. Sí, teño que darlle aí a suscripción. Teño que poñerlle aí... Os cheers non deixa, non? Non deixa os cheers? Pois non teño que mirarlo aí. Porque debe ser na configuración alguna cousa que falta. Pero bueno. Moitas grazas, de verdade. Moi agradecido. Pois nada, estiven eu aquí o venres pasado. O venres pasado estiven aquí porque unha cousa desas visitas curiosas que me fai. Teño un sobriño que naceu, hai uns poucos días, naceu e vive aquí neste sitio. Aí tedes, bandeira. Gracias, Dindonfer. Moitas grazas. Moitas grazas, Dindonfer, polo apoio. Moitas grazas a todos, Dá gusto contar con vos. Aí ven o tren. Ven o tren. Aquí non hai tren neste sitio. Moi ben. Estou sorprendido, de verdade, polo apoio, Contaba eu con tanto... Moitas grazas polo apoio. Moitísimas grazas, pois sí, permitiuche agora os cheers. Moi ben. Grazas, Susamama, gracias. Vou me acostumbrar mal, Vou pensar aí... Pero moi ben. Bueno, Trend del Hype. Moi ben, Marco, quedan 7 segundos con toda esta historia. Cambados. Por aí, máis ou menos. Non me deu tempo a marcar. Estive a punto de marcar, non marquei. Fixen clic, pero non sei que pasou aí co clic. Escoiteu o clic, pero quedei aquí un pouco lonxe de Cambados. Un poquinho máis apartado de Cambados. Era Cambados, e o paso da calzada. Aquí, Cambados.
aquí onde se fai a festa do Albariño, faise neste lado. Por aquí. Bueno, Fedellús, Repolete, Dindonfer, que marcaches en Vilagarcía, e eu que me quedei fora. Seguinte, aquí quedamos apartados. A ver este sitio. Que sitio temos aquí? O que era a dereita, mellor. Aquí hai autobús, mellor por os autobuses. Bueno, sí, nos autobuses ves aí, non? Vedes aí a pista. É unha boa pista sempre dos autobuses, porque hai diferenzas de cores nos sitios a outros. Agora que sitio é, concretamente, sabe ser máis complicado. O mapa trataos, este é o mapa de Pusquis, que é un mapa de ubicacións urbanas. Antes xogamos o mapa meu de prazas de Galicia. E este foi o mapa, xa xogamos outro día, o mapa de Pusquis. O que pasa que o que fixo el foi engadirlle máis ubicacións. Engadirlle máis ubicacións e agora ten máis de 300, creo que 309 ten. Vou continuar mirando por aquí. Por este lado, fisioterapia. E aquí temos tamén algúns edificios que a mellor poden ser pista. Dos do Rei marcou aí a 291 metros. Moi ben. E a ver en que parte deste sitio estamos. Hai algún cartel? Fora dos cartéis que hai dos letreiros das tendas, bueno, cartel, aquí, autobús. Temos a pista mellor a do autobús. Non sei se ve ben. Non sei se a calidade se pode apreciar ben. Decidime se non se ve, Se tamén sei se a calidade está para poder ver. O vese un pouco borroso. E máis alá dese cartel, pois aquí temos os nomes dos locais comerciais, claro. Nomes de locais comerciais, clínica, farmacias e demais. Dirección provincial. Podese ver perfectamente que pon autobuses urbanos de Madrid. Pode ser, mira, os de Ourense son os restos de Madrid, por lo menos foron moito tempo, non sei se siguen sendo. Vale, marcamos, eu marco por aí al show. Por aí, vale, era en Lugo. Ahora, que parte de Lugo? Claro, é aquí en Lugo. O que sería por aquí... Comandancia da Garda Civil de Lugo. Eran os edificios que se vía aquel lado. Praza de Bretaña. Moi ben, Javier Balea aí a 15 metros, moi cerquiña. Fedellús tamén quedou aí cerca. Fedellús e dos do Rei moi próximos os dous. E despois quedei eu aí máis no centro. E Repolete tamén en Lugo un pouco máis apartado. Ben. Non che deu tempo a entrar. Quedaban 3 segundos. Pensabas que era Coruña. Quedaba pouco tempo, xa estaba a punto do límite. Fun a Lugo, chío total. Tampouco che deu tempo. Bueno, vale. Si, eu marquei a mí. Espero entón a que se complete. Creo que marquei eu cando faltaban 3. Cando lle din o Agués. Imos ver esta. Que sitio é este? Aquí estou mirando se hai algún letreiro de praza, rúa ou algo así. Hai aquí un. E aí temos que nos dá a pista. Sei onde eu creo que fun o cola aí. Fuches ao cola aquí, sí. Travesía de Vigo, pon aí, non? Restaurante Hong Kong. Aquí as mellores pistas son os sitios que hai na rotonda. Ampliamos aquí, bar, o Cairo, carnicería, charcutería, tapería, Avia.
Esa tapería estará montada por alguén de Ribadavia. E aquí temos a costa, percha de non sei canto. Por aí andamos. Se queres que vos marque, poño por aquí, e iso aí posta. Aí, susto, sí. Fuches aquí ao cole, mira ti. Sou Puskis, non sei se ese dato tiña aí anotado. Por aquí conducir un pouquiño a veces aventura, a veces. Depende do día. Claro, exactamente. Estiveche na Hora Longa, en Vilagarcía, sí. Fun profe eu na Hora Longa, así que... Fun profe na Hora Longa. 3 anos fun profe no Hora Longa, aquí en Vilagarcía. Sexto de primaria só. Eu fun profe nos anos... Xa fai tempo, no ano Tengo puntos de canal. 2004, 2005, 2006, por aí, ata 2008. 2008 marchei eu dali do cole do Área Longa. Yupi, tengo puntos de canal. Moi ben, Wendy Cherry. Tengo puntos de canal. A mí no puedo verlo más así. Sí, Wendy Cherry. Wendy Cherry, o teu restaurante xa ten camareiros? Porque andaban aquí te preguntando se tiñas camareiros. Se o teu restaurante ten camareiros ou non. Xa topaches camareiros. No. Non ten. Vale, Vigo, travesía de Vigo, pon aí, travesía de Vigo, cando vou a Vigo entro por aquí. Entro por aquí, Isaac Peral, subo por aquí, subo por esta de aquí, pero travesía de Vigo isto, de máis para baixo. Bueno, non me deu tempo a marcar. Non me deu tempo a marcar, tampouco iba a topalo. E tamén falla antes. Wendy Cherry quería darlle. Estábamos no punto límite de Wendy Cherry, non podíamos. Wendy Cherry na seguinte. Ya estoy. Última. ¿Tú Última. juegas en esta? Si, estou xogando nesta. Ah, bueno, entonces soy una baby. Para mí. A ver. Cartel da Deputación. Wendy Cherry, vaya manera de conducir. Onde son Marco Negreiro en pé outro día de noite. ¿Qué? Que outro día ibas conducindo como un tolo. Ten razón o Repolete. Sí, que yo por ahí por la carretera y ¡pum! Tiro Ya. el coche al monte. E vamos, como un tolo. Espero que cando teña idade de conducir, que non conduza así, porque senón... Voy a conducir así, voy a lanzar un coche al monte. Ostras. Serás capaz. Bueno, aquí estamos en campo. Este é roubada de campos de fútbol, Esta é unha roubada do Puskis. Roubounos esta ubicación. Roubada absoluta. Que pon por aquí? A ver. Mallón, parece que pon por ali. Veña, Wendy Cherry, necesito ver o chat, vale? Teño que ver o chat, sí, teño que ver o chat. Porque non o beso por aquí, non o teño aí. 5.000 bits. Yo no tengo bits. Aquí hai el Yáñez. Mira, por o concesionario este. Sóame moito isto de Yáñez, De concesionario de Yáñez. Mira, as cores a mellor dos... Repolete 5,6 kilómetros. O cartel de Deputación, sí, axuda. Deputación, No puse. pero... Que sitio é este? Pegar, mandar. A ver se aí te de sorte. Wendy Cherry, ¿qué hace? Galicia. Polos anuncios, o campo nin idea de onde está. Polos anuncios, sí. Si, eso de Yáñez, Volkswagen, non? É o símbolo de Volkswagen. Volkswagen, Yáñez, concesionarios. ¿Dónde? Sóame de velo, te lo visto. El que Volkswagen. Sí, aí pon, aquí no Cherry, aquí no campo, Ah, sí. pon Non aí, lo vi. non o biches aí. Na cabina, parece a cabina de, o palco, pode ser, o palco, sí. Donde dicen bla bla todo. Ulsamama, 1,6 kilómetros. Acertou aí o sitio. Está lo del T-Rex. Wendy Cherry, que te estou dicindo? Veña. En Yáñez ponse a Garda Civil a multar sempre. O sea que xa sabemos onde non poñerse, onde non ir.
A mí, digo, se me soa... Pois estou pensando por aquí, polo sur, pero... Por aquí, pero non teño ni idea. Era por aquí. Ames, campo municipal de Ames. Ames. Moi ben. Nin idea, non tiña ni idea. Yo elegí... Bertamiráns, non? Máis ben Bertamiráns. Decir, Ames, Bertamiráns. Yo súper lejos. Usamama quedou aquí. Marcou aí. Campo de fútbol de Brión. Claro, Brión, que está cerquiña. E que máis? Repolete tamén marcou por aquí pola zona. Eu quedei en Padrón. Dindonfer subiu aí a Carballo. E Gondicherri puso o show. A ver, ¿dónde puso? En Carballo tamén hai Yáñez. Pode ser mellor. A min soame isto. No lo he visto. Ames foi unha aliade porque está de super disperso. Sí, que o de Concello de Ames é moi particular. Moi particular o Concello de Ames, non? Porque case como dous mundos. Milladoiro, por un lado, e Bertamiráns por outro. E vemos Repolete aí, ahora sí, Repolete con vantaxe, 23.646 puntos. Fedellús quedou segundo con 19.000, con 4 gueses. Con 4, se tivese outra dese tipo, pois tamén podría estar aí. Pois Javier Balea, que fixo 3, Dos do Rei tamén que fixo con 3, moi parecida a puntuación. Dindonfer, 14.000, eu con 12.000. Usamama, que fixo 2 intentos, 9.300. E Gondicherri ao final. É un dos concellos máis grandes. Hai unhas semanas que sacaron o mapa sociolingüístico de Ames. Colleron Ames para facer a investigación de como é a evolución do uso da lingua entre a mocidade. E foi aí en Ames onde fixeron o estudo. Que, bueno, pode ser extrapolable a outros concellos, pero un concello bastante particular. Con moita xente nova. Con moita xente nova e con colexios que foron crecendo. De feito, creo que fixeron un colexio novo non hai moito tempo. Ten case 28.000 habitantes. E a pouco que vaya avanzando vai comer a Vila García. Están a facer un concurso de tiktokers, sí? Claro. A cidade dormitorio da capital, exacto. Además en territorio grande, sí. Aparte de que teña poboación, é territorio grande. Temos varias parroquias. Certo. E así. Pois moi ben. Leva 5 anos crecendo a poboación. 5 anos, ou máis incluso, non? Quizáis máis, non? Nos últimos 5 anos máis aínda que antes, non? ¿Y cómo es que no puedes poner ahí el chat? Non, teño, sí, non sei, desapareceme de aquí e teño que andar agora a configuración, non aparece aquí, pero soy un poquinho lioso. A ver se conseguimos recuperalo para poder mirar o chat por a pantalla que máis cómodo. Sí, por aquí. Y por ahí yo mirando el Forza Horizon 5. Claro. Que me está gustando Claro, mucho por sí. ahora. Vale, pois imos xogar a última partida. Se os parece, podemos xogar a última. ¿Y después Forza Horizon? Despois xa veremos. Gondicherri xa está pedindo. Antes que cía para Teo, tamén hacia Oroso, Vedra. É dicir, estendíase máis cara para esa parte. Teo, sí. Claro, por aquí. ¿Qué significa time out? Fora de tempo. Porque pasou o meu tempo. ¿No conseguiste marcar? Claro, é que Milladoiro, Ames. Bertamiráns, Ames. Supoño que por aquí... Vale. Ames, tamén é Ames. Vale. Pide Gondicherri, pide. Que... Forza Horizon 5 para volver a intentar tirar un coche. No, pero esta vez... Forza Horizon 5, se non temos o 5. A esa negreira, sí. E como pon aquí Ames, non? De Barota creo que é Ames, Aquí está, sí, aquí está claro que debe ser Negreira, non? Concello de Negreira. Ames, Milladoiro... Sí, había que mirar no mapa cando é. Todo o que... Estou vendo que teño que poñer 313 concellos agora no mapa só de Galicia. Despois Asturias, Portugal e Castela. Estás vendo agora, non? E que xa en Galicia non vas poñer Ames e non poñer Bertamiráns ni Milladoiro. Claro, se pos Ames... Os núcleos poboacionais, claro, hai que poñer Bertamiráns e Milladoiro. E como poñas un e non poñas o outro, non sei como o levarán. Usamama vive en Teo. Pois aquí unha compañera miña do colexio é de Teo. E deronlle destino definitivo en Teo. Estaba desexando volver a Teo e agora está traballando ali no colexio de Teo. Os Tilos, creo que se chama o colexio que hai en Teo.
Eu para coller en Ames sufrín. Eso é a aldea de Ames antiga. E non é, esta aldea de Ames, pertence a Ames, eso? O concello? Hai que miralo, claro, neste mapa non ven a separación por concellos. Creo que hai aquí en Ortoño onde fixeron o colexo novo, en Ortoño, por aquí. Algún colexo novo creo que está feito por aquí. Non sei se este Agro do Muiño, é novo. Sí, vale. Recente. Pido. Por lo menos dos últimos, de hai 2 anos ou unha cousa así, 2 ou 3 anos como moito. Acórdome incluso porque como había concurso de traslados, eran todas as prazas, entraban todas en concurso, como era completamente novo. Non é este, será outro. Pois bueno, aí confundime eu de sitio. No Milladoiro fixeron instituto. No Milladoiro fixeron instituto, aquí. Milladoiro tiña eu tamén por aquí algúns amigos que vivían nesta parte de aquí. Por aquí, por esta zona. Instituto. Tengo 660 kilómetros. Moi ben, mira canto andaches moito. Bueno, que mapa? Gondicherri, aí decían que pediras ti. Que mapa poñemos? A ver, Gondicherri. Cuidado con pedir a Gondicherri algo, porque Gondicherri... Un mapa de Forza Horizon. ¿Habrá mapa de Forza Horizon? Tú mira. A lo mejor están los sitios donde estaba. Non sei se haberá mapa de Forza Horizon, non? Forza Horizon 5. ¿Qué? Forza Horizon 4. 5, sí. Moi ben, Javier Balea. Marcho que te sente que teño que montar un móvil. Entón, fache falta o tempo, Javier. Que pasedes boa semana. Igual para ti, Javier. Se é sueco, ánimo. Si é sueco... A ver, Forza Horizon Si é sueco, ánimo. Forza Horizon 5. Lo que es intento give the flavor... Aquí difícil. Buf. Non sei, como vedes isto? Moi É unha igrexa grande que nin dio ao lado do instituto. Xogamos esta, pero con menos tempo, Porque isto vai ser unha locura, Mira, 8.971. Xogamos isto que foi o que pediu aquí o Gondicherri. O Puskis que dixo o Gondicherri. A igrexa de Milladoiro, cuidadito. Aí tiveron que facelo todo novo, Milladoiro, supoño. As casas, as igrexas, os institutos, todo. Creo que ya sé dónde son los sitios. Vamos poñer 1 minuto. No. Non? Canto? Más o menos 2 minutos, venga. Que seguro que es muy difícil. 1 e medio, nin para ti nin para min. A ver Vale, que é yo isto. no juego porque ya me sé los sitios. É do 5, Sí. É do 5. Y yo ya me sé los sitios. Seguro. Este me lo sé. Seguro que sabemos os sitios. A ver que sitio é este. A que non podes comer solo unha. Bueno, intenta, proba. Licores y abarrotes La Matanza. Este sí que estamos aquí, oye, que aquí estamos en... Tal cual, mira, claro que son eses. Pero sitio... Sí, ese se ¿Qué parece pon a aí, un Gondicherri? Feliz viaje. Feliz viaje. Y aquí... Creo que este es por el desierto, por donde era el desierto. Claro, porque... Porque un coche de Forza Horizon 5 va por el desierto, monte arriba. O Forza Horizon 5... Cada un vai nun país distinto. Sí, poñemos aí. Mira, poñemos aí. Aquí hai menos tempo, 40 segundos. Creo que ya me sé los sitios porque yo lo conozco muy bien y estoy viendo vídeos. Ese se parece al RAM que siempre me dan en el 29 Eliminator. segundos. 29 segundos. Ese coche, esa pick-up, me la dan en el Eliminator. Siempre es ese RAM. Hai moita pick-up aquí, moito país de moita pick-up tamén. Tenía 2 ruedas. Sabedes aí que o xogo cada versión ten un lugar distinto. Santa Rosalía, é verdade que poña Santa Rosalía, pero claro, para saber que existe unha Santa Rosalía aquí. Santa Rosalía, estábamos. Fostes por aquí por California, Puskis, Baja California Sur, Dos do Rei, Baja California, Repolete foi aí a Tijuana, eu tamén busquei o Pacífico, este foi Dindonfer e eu fui aquí un poquinho máis ao sur. Vale, seguinte.
Uy, Seguinte. esta ya me la sé. Tamén, sí, esta me la sé, por lo que... Sí, ya me la sé. Sí, home, por suposto. Sí. Porque esta pedra que hai aquí, non? Sí, Claro. es la misma que... Esto, o sea, en fin... Esto... Justamente por aquí, creo que exactamente, yendo por allí, por el monte arriba, está por allí el Eliminator. Monte arriba, esa es la casa del Eliminator, esa es la casa que está más cerca del Eliminator, porque por allí hay una carretera. En fin, ¿Qué pasa? exactamente, Puskis. Hai que negarse a Santa Rosalía, solamente pode haber unha. Triplazo antes fixo o Samama. E ahora lanzou outro triple. El Repolete tamén aí, Voy a tamén marcar. probou aí. Triplazo outra vez, sí, sabe? Cando non se pon a poñer triples. Venga, Wonder Cherry, marca, que tes 30 segundos. Dindonfer 200 km exactos, xusto a 200 km. Quedou aí a 200 km. Wonder Cherry di que vai gañar el. Pero si me sabía sirio. En fin, estaba... 99.000 kilómetros. Coñecendo a xeografía do país, pois, ao mellor, sí, por as montañas e tal, bueno. Ten bastantes montañas aí, creo que hai Otra vez México. bastantes montañas. Eu vou poñer por aquí, eu que sei. Non me deu tempo nin a marcar, de tantas voltas que lle din. Sí, Mira, vale. pois, Chihuahua, no estado de Chihuahua. Fallaste. Estado de ¿Y a Chihuahua. dónde marqué? Creo que Puskis, ao final Puskis entrou aí, Puskis e Dindonfer aí, moi próximos. Dos do Rei foi a Arizona, Repolete foi a Utah, Y tú otra Usamama foi a New Hampshire. Y E Wonder Cherry onde foi? Wonder Cherry, pero ti Wonder Cherry onde marcaches? Wonder En Cherry. Rusia. Vale, pois nada. Wonder Cherry, non te botes o moco de que coñeces as estradas que andas monte outra vez. Exactamente. Ti as estradas non as usas moito, eh? Se fose por ti, Me gustaría más ir por el monte. Es que llego antes a lo... claro, por suposto. Mira que ten así un aspecto... Este me la sé. Esta sí, Voy a marcar y voy a ganar. seguramente. A pena que os letreiros están mirando cara a outro lado, os letreiros. Os letreiros nesta están mirando cara... Isto está feito un pouco con mala intención, con mala idea. Pero bueno, a mellor o letreiro pon Bueno, 500. San non sei que. Aí non se ve. E aquí ao final... Tengo 720 kilómetros. Voy a ganar ya. Sí, o mapa está pensado eso para ubicacións. Esta é fácil, sí, esta non ten moito. Mira, Wonder Cherry está aí de primeiro, agora mesmo. O mapa capta ben o ambiente do xogo, creo, do 5. Ainda que o 5 non o probamos aínda, non o temos. Nadie me va a ganar. Wonder Cherry non presumas tanto, Wonder Cherry, que agora ven o Samama. Ah, non, o Samama non. Pero aínda falto eu, eh? Aínda falta máis de Alevo. E falta Dindonfer, eh? A mellor ven Dindonfer. Uf, me está aquí poniendo este... Vou por aquí por Veracruz. Non sei, a ver. Wonder Cherry primeiro. Onde marcou o Wonder Cherry? Primeiro marcando, claro, en outro país. Te marcaches aquí, non me din conta desto. Marcaches en Guatemala. Era no Yucatán, claro, nos fomos todos para esta parte de aquí, non? A ver onde marcastes, por curiosidade. Eu marquei aquí en Veracruz, Puskis foi a Acapulco, cerca de Acapulco, Usamama foi a Florida, cerca de Miami, Dos do Rei en Sinaloa, e Dindonfer en California, e Repolete tamén a outra California. Non sei nin que xogo é, así que imagínate, certo. É o xogo este dos coches das carreiras, pero bueno, un xogo así que ten moito hype. Acabo de caer na conta que o Forza é todo México. Sí. Efectivamente, ten razón Repolete. Esto lo conozco, pero no sé en qué sitio es. É todo en México, creo. O 4 é todo no Reino Unido. O 4 é todo no Reino Unido. O que acaban de sacar estes días,
o 5, e todo ubicacións en México. Voy a ganar otra Aquí temos vez, lo letreiro, siento mucho. temos letreiro aquí, Zona de restauración ecológica Tachihualt Popocatépetl, pon aquí, Papá. Popo. Papá. O de Cherry Riso, pero de Popo. Papá, la que sale por el culete. Nadie me va a ganar. Seguro, a 1100 non acertaches nin país, o de Cherry. Sí que vas a tener Estás fora do esa país. lista. Pero nadie más va a ser por ahora. Así que voy ganando yo. Pero esto sí que hai, aquí sí que hai pista. Nesta sí que hai pista. Porque isto, claro, Popocate, non sei ni como se pronuncia. Papá. Mira, pero eso que é capaz de ler. O de Cherry, mira que pon. Popocatépetl. Zocliapán. Usamama, aí, o primeiro. E eu vou marcar por aquí... Por aí, non sei se... Repolete 13. Aquí está, atopou así o sitio. Repolete atopou aí o Parque Nacional Iztaccíhuatl, Popocatépetl. Vale. Moi ben. Moi ben, claro, sabendo un poquinho aí, eu quedei aquí, Usamama foi a zona de San Luis de Potosí, por aquí Zacatecas, Pusquis, e Pondicherry foi outra vez a Guatemala. Bueno, imos coa última, mira que bonita, está chula. É o Cumbre Vieja mexicano. É volcán, non? É un volcán, non sei o volcán máis importante, máis grande de México. Mineral de Cata, México, León, Centro Histórico, momias. Aquí que pon Silao, León. Taquería, Rinconcito, Mixe, parece que pon Mixe. México Plaza, Castillo Santa Cecilia. Aquí temos momias, Zona Hotelera Sur, Centro Histórico, El Nopal, Dolores Hidalgo, Pueblos Mineros, Valenciana. Le gané a Kipsin 71. Sí, non sei quen é Kipsin 71, verdad? Non sei quen é. E por aquí temos algo, Valenciana, Socavón, Solo Dolores... sé que o gané. Por ahora, claro. A lo mejor alguien me adelanta. Pode ser. Vamos para cara aquí, poñemos aquí cara o letrero que se ve mellor, aí. Pusque, 75 kilómetros. Esto es imposible. E eu... Novo León. León, máis que Novo León. Fun a Novo e vai que ir o vello. Guanajuato, Guanajuato. Pusques foi aquí a Celaya, gran equipo de fútbol. Eu quedei de segundo, pero xa moi lonxe. Usamama tamén foi, Novo León tamén fomos os dous por o mesmo sitio. Hablando del Forza Pondicherry, que quedou en Guatemala, e Kipsin, Polonia. Vamos a ver como quedou. Pusquis primeiro, con 7.900 puntos. Repolete segundo, tamén cunha menos, con 4. Eu quedei terceiro, Lindonfer, Usamama, Dos do Rei, Pondicherry e Kipsin. Pasouche o tempo, Repolete. Vaya, pasouche o tempo. Se non, estaba Repolete aí atrapando a Pusquis. Pero Pusquis... Gañaches o Forza Horizon. Mira, Pusquis gañou o Forza Horizon, o 5. Xa tes o 5, Debía ter dereito a conseguir o 5, a facer un drop deses de lograr facer Pues... Yo voy a para un que jugar sabía onde con era, el se me Gator. bugueou o Chatgesser, vaya. Eso dá rabia, Lindonfer. Sabíase o sitio que este, porque este sitio era máis urbano, entón había mellores pistas para poder buscar. E con máis tempo seguro que sí. ¿Qué es googleo? Que se lle quedou bloqueado aí. Non funcionou, certo. Ahora podemos jugar Forza Horizon. Quiero enseñar un Eliminator que voy a ganar. Ahora imos termitar, son as 6:10, imos merendar, o Pondicherry. Creo que o Pondicherry ia dar o seu forza a quen gañase. Era ese o trato, non? Ah, que tes que dar o forza a quen gañase.
Ti tes que darllo. Sabes quen gañou? No. Puskis. ¿Qué? Hai que darllo a él, quedamos sin él. Non hai trato, creo, Non hai trato. Que vas poñer aí? Ui, vai contestar, cuidado, Puskis. Prepárate que ven a resposta. Prepárate porque ven a resposta de Wondicherry. En directo. Pois non quedaba. Se había dúbidas, agora non hai ninguna. Vale, ben, imos rematar, foi entretido, agradezo moito o apoio, como dixen antes. Vale, lo siento. Mira, ahora está chorando, Puskis. Sorteo, dios a mama. O resorteo directamente. Queren sortear o teu xogo, Porque non se lle ve a cara. Se pudera facer unha descripción da cara de Wondicherry, e agora así como cos dentes apretados. Pero veña, Puskis todo ilusionado por conseguir o xogo e agora está chorando, Puskis. Ben, tampouco hai máis xente para facer raid. Algo así. Algo así. Sí, pero igual xa fixemos moitas veces, verdade? Na wall que estáis xogando, así que outro día que haxa outra persoas tamén lle facemos, non é por non facer, yo que non hai ningún problema. Eso, quiero Pero saber sempre lo que no está wall. haciendo en no wall. Facendo algo por aí, xogando algo, Mira, seguramente. ya te pongo el chat, voy a buscar... Moi ben, pois nada, un placer estar aquí como sempre acompañado con xente tan especial como sodes vos. Raid Café Sarkand. Facémoslle raid. Vale, veña. Café Sarkand. Pois imos poñer aí, entón, raid Café Sarkand, como aquí. Café Sarkand. Vale, moi ben, pois nada, imos ver a ver que nos susire Puskis, a ver, que non coñezo esa canle. Así que, nada, insisto, moitas grazas polo apoio de antes, polas suscripcións, os cheers e todo isto, os bits, e vémonos na seguinte. Non en galego, pero bueno, hai que abrirse tamén o mundo exterior. Así que imos para lá. Moi ben, que vos vaya ben, coidadevos moito, que quero vervos aquí o próximo día, o xoves que ven. ¿Y por qué no hoy más tarde? Máis tarde, o Wondicherry quere máis tarde. Que al menos podemos... Xa veremos. Al menos hacemos un tweet de Forza. Deica logo, Dindonfer. Chao a todos, chao. ¡Guau! Este coche es rapidísimo. Ah, no. Tío, es un crack. ¿Comiste la cámara?